Aqués que ten fama de honrados na vila roubáronme tanta brancura que eu tiña, botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puñeron mentiras, nin pedra deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas curtiñas, o raso cas lebres dormín nas campías, meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron ca fame que tiñan, quedei deshonrada, mucháronme a vida, fixéronme un leito de toxos e silvas, e en tanto, os raposos de sangre maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvádeme os xueces, berrei, tolería, de min se mofaron, mendeuma a xustiza. Bon Dios, axudaime, berrei inda, tan alto que estaba, bon Dios non me oíra. Estonces, cal loba doente ou ferida, dun salto con rabia, pillei a fouciña, rondei paseniño, nen as ervas sentían, e a lúa escondíase, e a fera dormía cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma e as mans estendidas, dun golpe, dun sollo, deixeinos sin vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E estonces cumpreuse xustiza. Eu, neles, e as leis na man que os ferira.